Estamos de volta. Non deixedes nunca de enredar e así o facemos e ao mesmo tempo aprendemos en Auga Escola. Atentos, que será, será. Ui, que credes que este sonido, nenos e nenas de Auga Escola? Estivemos buscando información co profesor e pudimos encontrar de que o geófono escucha a rede e detecta se hai algunha fuga mediante o ruido. Ao mellor poderíamos equivocarnos porque hai algúns que son moi parecidos os ruidos. Co sonido do tren ou ca presión que fai. Ten que estar moi atento porque non é un pitido en concreto como os dos metais, sino que ten que ter entreado o oído para poder escoitar. Pódese confundir con outros, como o sonido do tren. Sería moi difícil porque co ruido da xente e todo eso. Ademais, estás na calle co ruido do coches ou... Entón, buscase as fugas para evitar que se perda a auga. Eu creo que ese sonido é de os pasos da xente. Eu creo que o sonido é dos coches que van pola cidade. Pois efectivamente, amigos, esta é unha fuga, que era o ruido que acabamos de detectar. Tendo en conta que nos detectamos o ruido das fugas, pero tamén interfiren outros ruidos, como sonidos eléctricos, saltos de alcantarillado, ou cualquier outro tipo nas viviendas, coches pasando, etc. Tenemos que descartar o ruido que é. Ahora estamos utilizando os geófonos, que son estes sonidos que amplifican os sonidos. Cando eu empecé con isto, que é o chamado indio. Este se tamén detectaba un sonido, pero a menor escala. Ata a semana que ven. E seguimos dando ideas para crear coas mans. E se o facemos reciclando o medio ambiente, estamos coidando. Y mueva la cintura, para adelante y para atrás, de la media vuelta.
Cantos mimiños nos damos y os peciños hay que coidalos. Tomade nota destes consellinhos. Hola amigos do Xornal Escolar, eu son Sonia Pereira, son podóloga. Eu son Nabor Pereira, podólogo tamén de Clínica Podogal. E hoxe vamos abordar uns pequenos consellos sobre o calzado e o cuidado básico dos pés na idade escolar dos nenos. Bueno, o máis importante é cando somos pequeniños pequeniños, que cando vamos a por os zapatos, pois aos bebés non, porque o máis importante nese momento é protexelos sobre todo do frío, vale? É importante que teñan unha boa sensibilidade, que o pé que poda levar os dediños á boca para así conseguir a propiocepción, saber onde teñen os seus peciños, un pouco ir conocendo o que é o mundo. Cando vamos a por eses zapatos? Pois cando o pé que vai empezar a camiñar. Pouquinho a pouco, llevamos ir axudando a que gatee, é moi importante, sobre todo é o máis importante para que despois vai a camiñar. Que vamos a mirar para que os zapatos sexan os adecuados? Pois moi fácil, o que vamos a mirar para nós. Sobre todo, que o tamaño do zapato sea o adecuado para o noso peque. Como podemos mirar? Pois un consello moi fácil é por o noso peque de pé, vamos a dibuixalo cunha cartulina, recortamos e vamos a poder meter dentro do zapato esa horma. Será máis fácil, cando metamos a nosa man, saber se lle vai a producir algún roce. É moi importante que non nos toquen os dedos para que non se produzcan deformacións. Outra cousinha moi importante é que o zapato lle dé unha boa suxección ao noso peciño, pero o que non podemos é limitar o tobillo do noso peque, vale? Entón, o que vamos a recomendar é que o protexa, pero que non impida que mova de forma natural os peciños do peque. Importante facer unha revisión cada 3-6 meses no podólogo. Se tendes cualquier duda de cara a que zapato podemos comprar ou que deberíamos de mirar especificamente, que tipo de calcetín ou algunha rugez que pode aparecer nos dedos dos nosos peques, non dubidedes en consultalo sempre con un profesional. Sempre é mellor facer unha consulta para coller máis información e non meter a pata e despois poder provocar un problema a largo plazo. Por exemplo, no coidado da pele, da sudoración e das unhas dos nosos peques, o máis importante, por exemplo, moitos son os pais que veñen na idade na que o bebé acaba de nacer, ten un, dous meses, e teñen problemas para lograr un bo corte das unhas. O utensilio máis adecuado realmente é un alicate para unhas, a moitos pais lles dá medo porque teñen puntas, as cales se poden redondear para así perder un pouco ese medo. Xa na idade máis avanzada, seguimos recomendando sempre o uso do alicate, non utilizar o corta unhas, xa que é o principal motivo para ter as temidas unhas encravadas. Ademais, recomendamos, como os nenos botan tantas horas fora da casa, calzados, que utilicen calzados que transpiren, non sempre ten que ser ese calzado de pel que nos enseñaron. Podes ir facendo combinacións, pois, por exemplo, un día calzado deportivo e outro día calzado de pel. E, sobre todo, moi importante, a utilización de calcetíns que sexan de texido natural, que non sexan de poliéster, que é moi habitual que lle poñamos ese tipo de calcetíns aos nenos, e os nenos despois pois, veñen con infeccións bacterianas na pel, que xeneran moito olor, lles pica, hongos e demais. Ademais, recomendamos o corte de uñas non totalmente recto, como se decía hai uns anos, senón partir dunha forma recta e logo un lixero redondeo nas esquinas, para se evitar o encravamento. E do resto un pouco na utilización de polvo de talco, por exemplo, para o calzado de actividade deportiva e un pouco seguir os consellos que nos deu Sonia sobre o calzado acordoado, calzado que suxeito o pé, pero sin pasarnos xa que o desenvolvemento da musculatura precisa que o pé teña unha certa liberdade, non encaixalo aí nunha horma demasiado rígida. E un pouco unha consulta que é bastante habitual na nosa consulta é o meu peque ten os pés moi planos ou mete as puntas dos pés. Bueno, iso é habitual, fai parte un pouco do proceso cando os nenos empezan a camiñar en idades moi tempranas, pero si vemos que o vai facer dunha maneira irregular, é dicir, mete un pé meteo moito e outro non o mete, é importante facer esa consulta. De todos modos, a deambulación, a marcha, a camiñar, é un proceso totalmente natural, os bebés van a acabar camiñando. Unha vez que empezaron a gatear, acabarán camiñando. Non debemos de forzalos e sempre temos que controlar que non fagan algo que nos poda chamar a atención. Para iso estamos nós, para un pouco solventar esas dúbidas. E rematamos. Para a semana que ven, voltamos con máis aventuras. Lembrade a rir e a enredar moito. Aur! We'll be right back.
Aquasec es una empresa operativa a nivel nacional especializada en eliminar definitivamente la humedad en construcciones y viviendas. Todos sus ensayos en laboratorios están encauzados a identificar las diferentes causas de la humedad y están dirigidos a eliminar los problemas de raíz. A todos estos problemas de humedad, la empresa Aquasec ofrece soluciones definitivas, sea cual sea su origen, con una garantía de hasta 30 años. Además, ofrecen un diagnóstico completo y gratuito, llamando al teléfono 900 80 9939.